Moi boas, creo que se me escoita. Moi boas. Escoitaseme, non? Supoño que sí, así que nada. Moi boas a todas e todos. Benvidos outro día máis, o segundo directo en 4 días, xa. E nada, moi contentos hoxe porque vamos a ter agora nuns minutos a Anselmo con noso. Entón, antes de meter a Anselmo, vou vos comentar un par de cousiñas rápidas. Bueno, primeiro, agradecer a toda a xente que se está suscribindo na nosa página web. Xa vistes aí na pantalla inicial que temos xente poñendo a súa publicidade. E nada, eso, darvos as grazas e tamén aproveitar para comentarvos que temos un apartado de suscripcións na nosa página web. Non sei se Anxo pode pasar por aí, que é orgullogalego.gal/suscripción. Se entrades na nosa página atopedes moi fácil e con esa suscripción podedes colaborar connosco para poder seguir creando contido galego en galego, facendo actividades como estas, non? Entón, bueno, animámosvos a participar porque aparte vades a ter recompensas con ese contido e o vos apoio é fundamental para, bueno, para ter contidos deste estilo, non? Tamén aproveitar que temos aberto un sorteo de aquí ao domingo para toda a xente que estea suscrita. Entón, se non estades suscritos, suscritas, aproveitade, porque vamos a sortear este libro de Anselmo López Carreira, supoño que o vedes, non? O Reino Medieval de Galicia, unha nova edición do seu histórico libro, que tedes, e vaise sortear para toda a xente que estea suscrita. Entón, se vos suscribides na página de orgullogalego.gal, ademais de recibir recompensas, ademais apoiar o noso contido, vades a poder optar a un libro do Reino Medieval de Galicia, non? Entón, animádevos aí a participar. Non moito máis, tampouco vos quero ter aquí aguantando a miña chapa. Temos unha canle de Telegram, que a ver se Anxo pode pasar tamén a ligazón, se non buscando en Telegram Orgullo Galego nesa canle, podedes entrar directamente e ademais é unha canle que sirve para evitar os algoritmos das redes sociais que moitas veces invisibilizan as publicacións. Eu animo-vos a que entredes porque aí vamos a publicar todos os, e xa estamos publicando, de feito, todos os directos, estamos publicando artigos de opinión da nosa página web, etc. Entón, aí tedes a página Telegram de Orgullo Galego. Que máis? Nada, agradeceremos logo os Primes e a toda a xente que nos seguiu. Estamos alucinados porque entre onte e hoxe nos seguistes máis de 100 persoas. Eu supoño que para ver hoxe Anselmo, así que moitísimas grazas, pero logo agradeceremos todo iso. Despois a conversa con Anselmo seguiremos 15 minutos máis, agradeceremos os Primes e falaremos dos seguintes directos. Só anticipar que este domingo ás 9:30 vamos a ter connosco a Touriñán, pero bueno, diso falaremos despois. Vamos a ver, que lle estou enviando o enlace a Anselmo e en breves vamos a telo connosco. Mentras, que máis comentarvos? Se vos queredes suscribir aquí no Twitch, facedeo mellor na página web nosa, de Orgullo Galego. Por que? Porque aquí vos van a quitar unha comisión moi grande, a nós tamén non lo vai a quitar Twitch, entón recomendamos canalizar todas esas suscripcións pola nosa página web, orgullogalego.gal, que, como digo, é moi importante porque, bueno, queremos sempre proxectos galegos, proxectos en galego que falen do noso país, non? Pero precisan esa axuda e para iso está este apartado de suscripcións, non? Ademais, como dixen, vamos a sortear o libro do Reino Medieval. E vos estou repetindo isto porque ainda non entrou Anselmo, estou esperando aquí a ver se me sai nunha pantalla pequeniña e en canto entre xa lle dou paso. Que máis? Na nosa página web temos artigos últimamente, bueno, un artigo específico sobre a música en galego en Spotify, creamos varias listas de reproducción, música infantil, que foi a última lista, creamos tamén outra lista sobre música variada e outra sobre pansoliñas. Entón, se nos buscades orgullogalego.gal, aí vades a ter toda a música de Spotify. E sobre o que comentabades no chat, vamos a sacar xa a tenda online. Vamos a ter unhas tazas, vamos a ter esta camisola que vedes aquí, de Orgullo Galego,
Vamos a ter estas tazas que podedes ver aquí e unha bandeira da Xerea de Castelao. Vai estar tamén na nosa páxina, entón, está pendentes porque vai a sair xa. E non moito máis, non moito máis. Eu non vos quería facer moita máis propaganda, pero como ainda non entrou Anselmo, vou ver se se lle enviou ben. Sí, sí que se lle enviou ben. Vamos a ver. Sí, de 5. Sí, se lle enviou ben, entonces, bueno, estamos esperando por el. Graciñas, Iago 16, por ese Prime. Sí, eu podo contar uns contos, podo facer aquí spam do que queirades. Entón, bueno, a ver, eu espero que lle vaya ben a conexión, eso, a xente que está xa conectada, pero non pode ver o chat, o que se acaba de conectar, eso, estamos esperando por Anselmo que conecte, xa ten a ligación con el, en breves vai a entrar, así que xa vos irei avisando. Tamén, eso, o domingo temos un novo directo con Touriñán ás 9:30 aquí, e a verdade é un directo que nos fai moita ilusión, que vamos a facer vamos a falar un poquinho, bueno, sobre o seu traballo, un pouco sobre o galego e sobre esas cousas. Pero, bueno, de eso xa vos contaré ao final. Acaba de entrar Anselmo, así que vamos a darlle paso aquí. Moi boas. Hola, buenas tardes, que tal? Hola, boa tarde. Nada, estaba aquí facéndolles un pouco de spam e de publicidade mentras entrabas ti, pero nada, xa estamos en directo, estamos casi 100 persoas. Nada, primeiramente agradecerte que esteas aquí connosco. Encantado. E nada, moi brevemente, ainda que todo o mundo xa te coñece, voute presentar e se digo algo mal, corríxeme. Bueno, ti és historiador, licenciado e doutorado en Historia pola Universidade de Santiago de Compostela, fuches catedrático tamén de Historia no Instituto María Soliño de Cangas, profesor titor da UNED en Ourense e, se non me equivoco tamén, autor dunha ampla obra ensaística de investigación histórica centrada, bueno, na historia medieval de Galiza, pero tamén coautor de varias historias xerais de Galicia, non? Máis ou menos, eu creo que todo ben. Moi ben. Vale, nada, a primeira pregunta que sería facer, antes de entrar en materia, como comeceu o teu interese pola historia, no concreto pola historia de Galicia? Pois, mira, eu cando entrei na universidade, alá polo ano 70, fíxate, a facultade era a Facultade de Filosofía e Letras. Os anos 70 é sabido que foron moi movidos, moi activos. Eu, pois, xa cheguei á universidade como un militante de esquerdas, e non tiña intención ningunha de facer historia. A mí o que me atraían era outras cousas, por así decirlo, máis comprometidas. Pois daquela estaba moi de moda a psicoloxía, en fin, cosas dese tipo. Desde logo non pensaba facer historia, e moito menos medieval. Non obstante, fume decantando, a medida que facía o primeiro ano, 2 anos, do que xaban daquela comuns, fume decantando pola historia, sin telo aínda completamente decidido, ata que topei inmediatamente, foi xa no primeiro ano que estiven ali, cun profesor, Cortázar, un home de vasco, el efectivamente, é vasco, profesor Cortázar de Historia Medieval, e facía unhas clases tan amenas, atraían tanto a xente, naquela época do franquismo e da loita contra o franquismo, pois tiña un interese dobre o que facía el, de tal maneira que ali asistían ás súas clases, que era unha especie de aulas abertas, asistía xente de outras facultades, das máis comprometidas políticamente, económicas, xuntámonos centos de estudantes, e como ele era catedrático de medieval, profesor de medieval, pois foi o que fixo que eu me interesase pola historia medieval, e a partir de aí, bueno, pois xa fui entrando en contacto co mundo da investigación, con outros profesores, e xa me decidín por eso. Moi ben. Bueno, ao final foron moitos anos traballando
todo o tema relacionado co reino medieval, coa historia de Galicia, a verdad que cunha obra enorme. Bueno, unha pregunta que se quería facer é algo que non gosto moito tampouco de preguntar, porque incluso ás veces penso que pode ter un componente ofensivo nesa pregunta, non para ti, pero senón para a cuestión. Pero é algo que nos preguntou estes días xente cando anunciábamos este acto, que nos dicía, pero existiu o reino de Galiza? Houve un reino e tal. Entón, a pregunta que che quero facer primeira, moi breve, logo xa entraremos en cuestións máis concretas, que nos introduzca si existiu o reino de Galicia. É chamativo. Eu hai tempo pois dando algunhas charlas, algunhas palestras por aí sobre o reino de Galicia, pois co que empezaba soía ser con isto, con que existe unha pregunta que a xente se fai, pero existiu. É chamativa, a pregunta é chamativa. E precisamente mostra dunha maneira clarísima ata que punto todo un percorrido histórico milenario se pode esquecer, pois cando as condicións apuntan cara aí. Deso podemos falar logo cales foron os motivos. Precisamente o último traballo que acaba de ser, o que fixen co profesor Andrade, pois trata desa cuestión xustamente, que se existiu o reino de Galicia. Fíjate, a mí non me gusta moito tratar de ensalzar como nunha especie de concurso a existencia do reino, se foi máis que este ou máis que outro, ou se apareceu antes ou non que os demais. Pero é que é un feito histórico constatable e con ben dicilo. O reino de Galicia foi o primeiro reino como tal, é dicir, asentado nun territorio, un reino territorial, porque efectivamente había reinos por aí máis ou menos nómadas, os reinos xermánicos, realmente había reis xermánicos que se movían cos seus povos de un lado para outro. Pero como un reino no sentido que nos entendemos por eso, territorializado, o reino de Galicia foi o mero. Estableceuse no século V, a principios do século V, na provincia romana da Galicia, e fíxate nunha cousa, como 50 anos antes de que o Imperio Romano desaparecese. Sí. E outra cosa, atacando o reino de Galicia. Pois o reino de Galicia, claro, hai desde o século V e despois, con nome de reino de Galicia, ata a reforma provincial de 1833-34, ou seja que, efectivamente, unha existencia milenaria. Sí. E, bueno, logo entraremos en algunhas cuestións que comentaches ti, como o reino suevo, non? Pero existindo, como diste, o reino de Galiza, tendo esa presenza, non? Por que desapareceu da historiografía española? Ou, no mellor dos casos, por que aparece sempre como un apéndice de outro reino ou territorio, non? Que como se coñece en casi todos os libros, casi todas as materias, que directamente o reino de Galicia non existe, ou é o apéndice sempre de outro reino. Sí, efectivamente. Ou se é na época, digamos, dos inicios altomedievais ou do que se chama de antigüedade tardía, é dicir, na época que existía o reino dos suevos, soe aparecer de unha maneira chamativa, non deixa de ser chamativo. Aparece nos libros de texto como un apéndice do reino visigodo, por exemplo. E despois o reino de Galicia, xa o denunciaban no século XIX Murguía e Biceto, pois aparece como León ou Asturias, por exemplo. O porqué é fácil de responder. Hai a resposta breve, que con ser certa é totalmente insuficiente, e hai a resposta un poquinho máis ampla. A breve, pois dependendo da posición que nos adoptemos e de onde vexamos o enemigo, a breve podía ser, pois porque a historia de España construíuse dunha maneira determinada, podemos entrar neso que é un poquinho despois, porque senón agora estenderíamos moito. Isto é como un prólogo. A historia de España construíuse a partir do século XIX e inclusive a partir do século XIII a historia de Castela, que despois se convirte en historia de España, pois dunha maneira que o que quere resaltar a continuidade que hai entre os visigodos e a España contemporánea, ainda que pareza increíble. E entón, a secuencia que se establece é visigodos, hai aí uns personaxes supostamente visigodos que van a Asturias, fundan o reino de Asturias, do reino de Asturias se pasa ao reino de León a Castela, e así sucesivamente. Así se construíu a historia de España.
Se ampliamos, e creo que xusto facelo a resposta, tamén diremos que houve unha carencia historiográfica na propia Galicia. Porque se en Galicia tivésemos unha escola historiográfica forte desde o principio e de maneira continuada, porque no principio sí que hubo, é dicir, cando nacen as historias chamadas nacionais por toda Europa, a historia de Francia, a de Quixó, as historias de España, de La Fuente ou de quen sexa, puntualmente se editan tamén as historias de Galicia, de Murguía e Biceto, e despois non se chama exactamente Historia de Galicia, pero sí o son de López Ferreiro. É dicir, que puntualmente sí, pero despois hubo unha crise do movimento nacional galego desde finais do século XIX, eso queda interrompido, e entón, cando se construe dunha maneira forte o paradigma da historia de España, que ao longo do século XIX non existe unha historia de Galicia capaz de facerlle frente. Poderíamos seguir profundizando. E por que non había unha historia de Galicia suficientemente forte? Bueno, pois probablemente porque faltou o contexto social necesario para non para construíla, porque de feito houve historiadores, non para construíla, senón para recibila. E entón, claro, se non ten saída, se non hai un sector social, se non hai unha sociedade que reciba esa historia realmente non se construe ou se interrompe como pasou aquí. Sí, porque ademais, claro, cando se empezou a construir, logo xa no século XX, non? Co franquismo, aí se dinamitou toda a produción e digamos que xa a finais dos 70 houve que comezar de cero, digamos. De cero. Varias veces se comeza de cero. Fíxate que os grandes tres historiadores do século XIX, principios do XX, Murguía, Biceto, López Ferreiro, asentan unha narración forte da historia de Galicia, forte, además con unha gran perspicacia do que estaba pasando e de como estaba sendo marxinada, non por ninguén, estaba sendo marxinada pola realidade, quedou marxinada. Xa se deron conta de inmediato. E entón non hai que esperar o 36 para que isto se interrompa, interrómpese moito antes, efectivamente, coa morte destes personaxes, pero tamén se interrompe pois porque, como é sabido, hai unha enorme ofensiva de españolización na segunda mitade do século XIX, a principios do XX, todo o sistema da restauración, influe moitísimo a chamada crise do 98, aparece toda unha xeración de intelectuais españois tremendamente castelanistas e moi reaccionarios, aparece todo isto, e claro, Galicia non está en condicións sociais nin culturais de facerlle frente. Entón, a xente da xeración nós, do seminario de estudos, etcétera, empezan de cero prácticamente. Empezan de cero. Claro. E dura pouco, como é sabido. Ven o 36 que o corta radicalmente. E a partir dos 70, como ben indicas, empezase de novo prácticamente desde cero. Te miro unha cousa, a xeración cultural e política que eu pertencín nos anos 70, militancia dos anos 70, cando entramos na nosa convicción de nacionalista, é dicir, de que había que reconstruir, que construir un país, unha nación política, por exemplo, a Castelao non o coñecíamos, máis que por cousas e cousas da vida, o Castelao político non o coñecíamos. Sí. E sobre... Que orfandade. Perdón. No, preguntarche, porque sobre o que comentabas, sobre a historia que se empezou a escribir en Galicia no século XIX, un pouco, agora coa perspectiva do tempo, como se valora esa historia escrita no século XIX, todos os estudos feitos naquel momento, tendo en conta que, bueno, sí que había unha dificultade para acceder á documentación. Un pouco agora, xa coa perspectiva do tempo, como se valora, porque eu tamén lía críticas e que era moi fantasiosa en ocasións, que non era científica, entón un pouquiño de coñecer a túa opinión sobre iso. A xente que sosteña ese argumento que te acabas de decir debería asomarse con mesma visión aberta a historia de España que se estaba facendo no século XIX para ver o que facía a academia naqueles momentos e que historia era aquela que se facía. Unha carga ideolóxica tremenda, profundísima, moi conservadora. Entón, vamos a ver,
Vamos a ver. Murguía eu creo que é pouco criticado. Claro, Murguía é un historiador que cumple os requisitos do que era un historiador profesional no século XIX. Era arquiveiro, e realmente daquelas non era a universidade que facía historia, senón que eran arquiveiros, por exemplo, os membros de moito autodidacta, por exemplo, a universidade non era aínda naquel momento. Entón, Murguía cumple cos requisitos. Biceto máis o autodidacta, pero tamén eran abundantes en todas as latitudes os autodidactas. Dice, sobre todo, de Biceto, pois, que era moi fantasioso, fálase da historia romántica. En realidade, non é un historiador romántico, Biceto, nin por cronoloxía o pode ser. Murguía responde ao modelo de historia xa que se aproxima moito a historia positivista. López Ferreiro completamente, un historiador moi positivista. É dicir, hai que asomarse o documento, hai que ver as fontes, non só as fontes documentais, as fontes arqueolóxicas, as fontes artísticas, monumentais, etc. Biceto é máis criticado porque practica o que xa daquela se chama historia filosófica. É dicir, ten unha carga ideolóxica máis forte. Pero, ollo, Biceto tamén ten o mérito de sacar fontes inéditas á luz. E se di, claro que se inventa toda a historia antiga, pero el xa o di, el fai un percorrido da historia antiga e da prehistoria conforme a contaban outros historiadores, non precisamente galegos, Masdeu, por exemplo, da historia de España, de historia de España. E, finalmente, despois de contar todo iso e de repetir o que están contando outros historiadores, o propio Biceto di, todo iso é increíble, todo iso é lenda. Os primeiros tempos da existencia de habitantes en Galicia son completamente oscuros e únicamente hai referencias á Biblia e tal e cual, e el mesmo di que é increíble. Depois se llevou tan cara tamén que fixo unha historia dos reis suevos totalmente ficticia. Non é certo. El escribiu unha obra de ficción sobre os reis suevos, los reyes suevos de Galicia, pero xa nos di el mismo que é unha obra de ficción, recoñece perfectamente. A historia de Galicia de Biceto é moi aproveitable aínda hoxe. A verdad que este é un tema moi interesante que daría xa casi para unha conversa. Eu, antes xa de entrar no Reino Suevo e noutras cuestións, falabas antes do teu libro que eu teño aquí con Xosé Miguel Andrade, que eu recomendo comprar, que é este libro, a ver se se pode ver aí por cámara, e vía tamén nunha entrevista que se facían, creo que en radio, que, que aí se fala, non? Dunha polémica na que se conta que Sánchez Albornoz lle reprocha a Castelao, non? A súa castelanfobia. E Castelao, ao revés, non. Sánchez Albornoz. Perdón, sí, efectivamente. Sánchez Albornoz reprocha yo a Castelao. Sí, estaba todo mal, disculpa. E un pouquiño, se nos podías, porque eu a verdade non coñecía nada disso, non? Se non me equivoco, Castelao tamén lle reprocha o seu excesivo castelanismo. Entón, non sei se nos podes contar un pouquiño sobre isto, porque... É así de breve, son unhas opinións cruzadas entre ambos. Sánchez Albornoz representa a historia académica española e, ademais, ten o seu favor que era un republicano que foi presidente da República no exilio, entón dalle un marchamo democrático, pero en realidade responde á escola da historia oficial española fortemente españolista, fortemente castelanista. Entón, efectivamente, é o que diste, non é preciso repetilo. El di que Castelao é a raíz da saída a luz de Sempre en Galiza. Publícase Sempre en Galiza e el ten un exemplar, non sei se yo mandou o propio Castelao, el ten un exemplar, Sánchez Albornoz, e entón respóndelle a Castelao dicíndolle que é moi anticastelanista. E ademais ten gracia a discusión que establecen porque Sánchez Albornoz entón quere presumir de ser galego, saca eso a colación, di, eu son a miña nai era os meus avós, por parte de nai galega, teño un apelido que é Almuíña, e son Sánchez Albornoz Almuíña,
era efectivamente galego, pero non tamén dese chamativo que ese Almuña non utiliza nunca. El puso o seu apelido doble, Sánchez-Albornoz, e o único que utiliza, e iso se acorda aquí con Castelao. E non sei se despois, cando publica estudos sobre Galicia na temprana da media, efectivamente tamén aí un libro que fixo sobre Galicia, pois aí saca tamén a relucir pois, bueno, pois que el ten raíces galegas, efectivamente. E Castelao o que fai responderlle, bueno, pois que xustamente, que el representa unha corrente historiográfica moi castelanista. Claro, claro. Moi interesante, porque eu ademais non coñecía esas anécdotas. E, bueno, e xa para ir entrando en materia, porque, bueno, todos estes temas, xa digo, daría para falalo moitísimas horas. Ti falabas antes do Reino Suevo, vamos a introducirnos brevemente aí, porque eu non sei, igual ti o percibes outra maneira, pero é como que nos últimos anos hai un boom en canto a divulgación e coñecemento do Reino Suevo, con documentais, exposicións. Claro, eu teño 34 anos e eu non estudiei prácticamente nada do Reino Suevo. Pero, sin embargo, sei de sobra, sempre souben que había un reino visigodo. Claro, logo vamos descubrindo ao paso dos anos que foi un reino independente, non, dentro dos límites do Imperio Romano do Occidente. Entón, por se alguén que nos está vendo non coñece nada do Reino Suevo, fai unha pequena introducción. Pois mira, vou che facer ou vou incorporar na introducción a seguinte anécdota. Hai bastantes anos, hubo unhas xornadas de historia, non sei se era medieval ou que era, foron no Instituto Santa Irene de Vigo, e organizabas Ferrín. E un dos ponentes foi Díaz y Díaz, catedrático de latín de Santiago. E el falou, pois non sei exactamente monográficamente de que sobre o Reino Suevo, e parece moi curioso que presentou no Ferrín e dixo que vai ser unha conferencia que non admitía debate, non admitía preguntas. E entón, nun momento determinado, non sei se ao principio ou ao final, o profesor Díaz di que na súa opinión que creía que o Reino Suevo non existiu nunca. E entón, a min deixoume completamente desorientado. E durante moito tempo, non sei se o malinterpretei, pero eu dicía, pero como este señor nos di que non existía o Reino Suevo. E despois, máis recentemente, pouco a pouco, meditando, a medida que vas estudando o panorama, dicen, seguramente, quería dicir outra cousa. Non quería dicir que non existise un reino dos suevos, senón que, en realidade, o que existiu non foi un reino étnico suevo, senón un reino galaico dos suevos, probablemente, porque non iba a decir Díaz unha tontería como que non houve reino no século V e VI en Galicia cos suevos. Pero, efectivamente, eu creo, el dixo, isto non o vou a explicar, pero eu creo que non houve reino suevo. Efectivamente, porque, claro, cando atopamos denominacións deste reino explícitas, que son no século VI, no ano 500 e pico, a mediados do século VI, e además por parte de, vamos a decir, historiadores e poetas franceses, Gregorio de Tours, Venancio Fortunato, normalmente non lle chaman nunca reino suevo, nin reino dos suevos, senón que lle chaman reino galego. Galiciense regnum, o galiciense regnum. Non falan dos suevos, efectivamente, pois que os suevos reino, que os suevos se convertiron ao catolicismo, que chegou Martiño de Dumio e convertiu aos suevos ao catolicismo, pero o nome co que o denominan é reino galego. E isto parece moi interesante porque o reino fundado polos suevos non só foi o primeiro reino medieval ou o primeiro reino occidental, porque antes non houve reinos en Europa antes da Edade Media, antes era o Imperio Romano, non había reinos. Entón, o primeiro reino de Europa non só é este o reino que fundan os suevos, senón que, ademais, é o primeiro reino, como dixen anteriormente, que se territorializa e no que se produce unha fusión tal que non vai ser preciso falar de reino dos suevos, senón de reino galego.
no que hai suevos e galaicos. Pensemos que noutros lugares de Europa persistiu a denominación étnica prácticamente sempre. Por exemplo, falou do reino dos francos, non do reino gálico, reino dos francos, e o nome dos francos deu o nome a Francia. E non se falou do reino de España na época visigoda, era o reino visigotorum, tamén étnico. Entón, ben, reino galego dos suevos no ano 410, 411, xa digo, 50 anos antes, 50 e tantos, 55 anos ou 56, antes de que desapareza o Imperio Romano, entón hai un lugar exclusivo, único, no Imperio Romano que vai ter un reino propio, que é Galicia, a Galaecia. Cando falamos do reino galego e da Galicia medieval, non o podemos reducir a Comunidade Autónoma de Galicia. É importante ter en conta a xeografía. Eso sempre é moi en conta a xeografía. É un diseño distinto do mapa, é a provincia da Galicia, máis un trozo da provincia de Lusitania, que incorporan os suevos, norte actual de Portugal. Norte, quero dicir, norte máis abaixo do Douro, porque o norte-norte de Portugal, entre o Douro e o Miño, xa era Galaecia romana. Pero máis os suevos collen un bo pedazo da Lusitania ao sur do río Douro. Fúndase un reino e este reino, cos sucesivas vicisitudes, vai ocupar prácticamente todo o século V, desde o ano 410, 411, todo o século V, e logo todo o século VI ata finais, ata o ano 585, 585. O sea, que hai prácticamente 2 séculos de existencia dun reino galego dirixido por reis suevos. E, bueno, ti comentabas, claro, non se pode equiparar o que é a Galicia de hoxe, non? Pero incluso os galegos de hoxe pouco tiñan que ver cos habitantes a Galicia daquel momento, non? A respecto, bueno, eso, pois, claro, lingüístico, cultural, etc. Claro. A nación é algo que se vai construindo ao longo da historia. Entón, a nación que nos recoñecemos, na que nos recoñecemos hoxe, no século XXI, desde logo non é a do século V, VI. Ali había algo, sin dúbida había algo, porque Galicia era un reino e era un territorio compacto. Algo había. Exactamente como sería aquela xente que vivía ali, non o sabemos. Nos arrancamos de aí, arrancamos de antes tamén, da Galicia romana, da Galicia dos Castro. Cando existe a Galicia actual? É moi difícil poñer unha data, é moi difícil. Foise facendo e dentro de 50 anos tamén será outra cousa distinta, completamente distinta. Home, eu cando vexo cando leo esa descripción do Códice Calistino de Henri Picot, na guía de peregrinos, e chega a Galicia, este Henri Picot chega desde Francia e vai atravesando o norte da península, do que el chama España, primeiro atravesa Navarra, logo atravesa o que el chama España, e a partir de Ponferrada do Bierzo di que agora está en Galicia. E entón di que os galegos, bueno, bota un piropo enorme, claro, o máximo que pode botar un francés, que os galegos eran o máis parecidos aos franceses, cual téndese que ten que ser moi bo. Pero atopa que os galegos di que son moi pleiteantes, que son pleiteantes. E entón eu penso que aí xa nos temos que empezar a recoñecer esa conflictividade interna continua que temos. Home, eu creo que a partir do século, se lees documentos do século XIII redactados en galego, con eso identificaste plenamente. É dicir, o galego non o das cantigas, algo moito máis estilizado, non? Pero o galego documental, o galego de crónicas e o galego dos documentos notariais do século, sobre todo, XIV e XV, os lees e parece en gran medida que estás lendo e que estás escoitando ou falando un galego popular. Claramente é o idioma. Claro, os documentos empezas a escribir no 13. Antes escribíanse en latín, pero tamén había idioma galego antes. Entón, desde cando hai un idioma galego? Desde o século X, por exemplo, desde o século IX. Eu creo que o idioma
conforma en gran medida a nación. E iso hai que estar de acordo con Castelao, por obra e gracia do idioma. Claro, claro. E incluso en relación ao Reino Suevo, cando remata o Reino Suevo, cando chega ao seu fin, incluso cos visigodos, eso non significa que o Reino de Galicia desapareza, non? Que é algo que se vía habitualmente. Non. Galicia pasa a ser un territorio incorporado, pero mantén unha personalidade propia marcada durante desde o ano 585 ata o 711, ese século VII prácticamente, non? Da monarquía visigoda, pois Galicia mantense como unha entidade e, de feito, hai algúns documentos no que se recoñece explícitamente. Hai unha crónica do século VII, a crónica de Albelda, no que se manifestase que o territorio do reino gobernado polos visigodos está formado por tres entidades claramente diferenciadas. Unha é Hispania, outra é Galicia e outra é a Galia. Claro, a Galia era un trociño do sur da Galia, un territorio ao norte dos Pirineos, a Narbonense, un trozo pequeno, pero que se vía como algo distinto. E Galicia tamén se vía como algo distinto. E tamén nas actas dun concilio visigodo, do terceiro de Toledo, tamén se fala desto. Tal norma ten que ser de aplicación en España, en Galicia e na Galia. O sea, que mantén a personalidade, pero iso é natural. Iso é natural e pasaba máis en toda Europa, é dicir, cando os francos incorporan o reino lombardo, saben que están incorporando outra coroa e a mantenen como algo marcadamente diferente. Iso pasaba en todos partes. Eran 2 séculos de historia propia. Claro, claro. E, bueno, xa avanzando un pouquiño, eu quería facerche unha pregunta que é algo que, bueno, nós temos publicado moitas veces algunhas crónicas árabes nas que sempre se fala, non, do territorio cristián como de Galicia, Galicia, así máis ou menos pronunciado, non? Eu non sei, debían ser un pouco como Rías Baixas, debían ser Galicia. Claro. Eu creo que aspiraban aí ao principio e dicían Galicia. Claro, e claro, é algo que se ocultou na maior parte das veces e cando non se oculta é un pouco o que vin que se justifica é que Galicia é unha denominación xeográfica herdada do Imperio Romano como pode ser Hispania, pero que o que existía dentro desa suposta Galicia era o Reino de Asturias e o Reino de León. É un pouco así o que nos chegaba a nós de críticas moitísimas veces cando se fala disto, non? Entón, por que se dá isto? É certo, non é certo? Sí, pero mira, tense falado moito das crónicas árabes porque entón é fácil decir eran os árabes que eran moi distintos, incluso se ten dito e escrito que non sabían moita xeografía, fíxate, os árabes que nos pasaron todos os coñecementos tolemaicos, non é que se confundían. Por exemplo, cando decían que Astorga estaban en Galicia ou cosas deste tipo, ou cando describían o mapa, efectivamente, de Galicia, que era o reino da Galaecia, o reino tal. Pero que non só os árabes, é que facemos un percorrido polas crónicas e a documentación europea de toda esa época, do século 8, 9, 10, 11, un percorrido por cronistas, por exemplo, anglosaxóns, por cronistas francos, carolinxios, por cartas que remiten os papas, e tamén lle chaman Galicia, e os reis chamanlle reis dos galegos, por exemplo, reis de Galicia. E reis dos galegos non utiliza un termo xeográfico, non din os reis do noroeste, por exemplo, non din nada deso. Os ser galegos non era unha denominación xeográfica. Entón, non só os árabes, non, é que por toda Europa, ata o século XIV, por exemplo, é que vemos que se lleou a crónica de Fruasar, escrita no século XIV, e tamén distingue claramente España de Galicia. España identifica con Castela, e o reino de Castela o identifica con España, pero Galicia a trata como algo peculiar, con nome propio, e é Galicia. O distingue perfectamente. Pero é máis, é que a propia documentación que podemos chamar galaico-astur-leonesa define todo este espazo políticamente como galego e define a reis como o propio Afonso VI, por exemplo, como reis de Galicia e de España.
por exemplo, chama reis galegos. O sea, que non é únicamente unha denominación xeográfica dos árabes. Vamos a ver, claro, podemos chamarlle xeopolítica, claro que está falando dun espazo xeográfico. Os que din que pode ser como algo como Hispania, trabúcanse totalmente, porque Hispania foi, eu creo que ata tempos moi tardíos, pois a mellor ata o século XVII, foi unha referencia exclusivamente xeográfica. Xeográfica. É dicir, os romanos decían Hispania como nós podemos decir Península Ibérica. Nin máis nin menos. Non tiña entidade política. A entidade política romana é a provincia. E a pesar de que hai incluso historiadores sesudos que nos falan e nos repiten la provincia romana de Hispania, hai un pequeno problema, e eso non existiu nunca. Nunca hubo unha provincia romana de Hispania. E preguntáis cal era a capital. Non hubo. É dicir, no territorio xeográfico chamado Hispania, Península Ibérica, como podemos decir Escandinavia, por exemplo, no territorio xeográfico de Hispania había 5 provincias. A Galaecia, Lusitania, Bética, Tarraconense, Cartaginense, e no territorio xeográfico da Galia tamén había varias provincias tamén. É dicir, que Galicia sí que era unha entidade política para os romanos, non xeográfica. Porque realmente o territorio da Galaecia non ten coherencia xeográfica. Que coherencia xeográfica pode ter a meseta de Burgos, Coruña, convento cluniense, que coherencia xeográfica pode ter con Braga ou con Brigantium. A Península Ibérica sí que tiña o feito de ser unha península, claro. Pero non é un concepto xeográfico. Bética non era un concepto xeográfico, nin Lusitania. Entón, non hai comparación posible. Galicia tivo, desde época romana, un contido indiscutiblemente político. E xusto preguntan aquí, relacionado con iso, por que Al-Ándalus era Hispania, se Hispania era un concepto xeográfico. Claro, vamos a ver, efectivamente, o Imperio Árabe, o territorio árabe, vaise estender con diversas circunscripcións que non son independentes e que están en diversos lugares xeográficos. Entón, o territorio do Imperio Musulmán que estaba na península era para eles o territorio que estaba en Hispania, non había dúbida ninguna. Como tamén os bizantinos, cando posuíron Andalucía e parte, en fin, Levantina, do sur de Portugal, do Algarve, tamén a ese territorio dicían que estaba en Hispania, e non se equivocaban, estaba en Hispania, pero políticamente era o Imperio Bizantino. E para os árabes pasaba exactamente igual. E despois, non sei por que motivo, mellor probablemente por eso, aínda que ao principio lle chamaron Hispania ao territorio que eles ocuparon, os musulmáns, o Islam, o territorio islámico, se chamou Hispania, rapidamente lle pasaron al Ándalus. Claro. Ora, eles, o territorio musulmán de Al-Ándalus vai a ser o territorio musulmán que hai nun espazo xeográfico que é Hispania. En Hispania, claro. Non hai confusión, non hai confusión. Claro, e xa falando de Al-Ándalus, bueno, claro, outra pregunta que daría xa para unha conferencia, pero bueno, a ver se podemos tocar brevemente, que a cuestión da Reconquista, que claro, cada vez é como máis habitual escoitar historiadores tamén españois, non? Que non houve tal Reconquista, que os habitantes do sur da península eran os españois aquel momento, e que ademais, que, por exemplo, no caso do Reino de Galiza, que non houve nin reconquista nin repoboacións, só houve saqueos moi puntuais. Entón, quería saber un pouco eso, que postura tes ti a respecto da Reconquista e do que significa a Reconquista. Fíxate, a Reconquista é un termo completamente ideolóxico que, ademais, se crea, acúñase precisamente cando se construe a historia de España na segunda metade do século XIX. Esa construción da historia de España é profundamente conservadora, moi católica, ultracatólica, neocatólica, que incluso veían un certo perigo
no arabismo, como disciplina científica. O sea, claro, é que coincide tamén, ese período coincide cos inicios da política imperialista española no norte de África, en Marrocos. Entón, o enemigo é o árabe. Tanto retrospectivamente, claro, un ultracatolicismo que tivo como enemigo, se creou como enemigo o Islam e os protestantes, lóxicamente, retrospectivamente, e mirando cara adiante, unha campaña de intento de introducción en Marrocos e de seguir a política imperialista en África das demais potencias europeas. Entón, é moi beligerante no tema religioso. Entón, aí se construe ese paradigma da reconquista. No? E que España foi dominando, pois, porque foi estendendo a fe católica, e en realidade a entrada de España no norte de África, pois tamén tería algo deso, tamén tería algo de cruzada. Porque as cousas foron como foron, pero ese mapa da reconquista de liñas continuas de avance desde un recuncho de Asturias, que se fan mapas moi graciosos, en que se van poñendo as líneas de como se vai avanzando, tendo en conta, parece un avance militar, pero un avance militar en 800 anos. Entón, xa, pensemos que eso non ten sentido ningún, a cosa. Pero, claro, tamén se podían seguir marcando máis liñas fronterizas, pois, por exemplo, en principio, coa intervención na época de O'Donnell na zona de Ceuta, de Melilla, pois podemos poñer unha liña, a reconquista avanza e despois coa integración do norte de Marrocos. É dicir, mapas pódense facer os que se queiran, pero é un sinsentido pensar que houve unha campaña de consciente de avance militar e de loita religiosa contra o Islam que empezase no ano 716 e que acabase no ano 1492. Eso non ten sentido ningún, a cousa por sentido. Por eso, hai historiadores que incluso con boa fe din que o fenómeno da reconquista española é un fenómeno excepcional, claro, e tan excepcional. É claramente ideolóxico, non hai nada. E, ademais, en canto imos as fontes, imos vendo e profundizando no que é a historia medieval, vemos que non hubo en absoluto unha política continuada de loita, de enfrontamento entre cristiáns e musulmáns. Incluso é sabido que hubo séculos en que non se produciu ningún cambio de fronteiras, séculos. Non hai esa campaña, non hai. Os factores son factores de outro tipo, máis inmediatos, de tipo social, de tipo económico, de tipo político, efectivamente. Claro, a verdad que, xa digo, é un tema que daría para tratar moito. Sí que é certo que, bueno, a mí sorprendeume, non? Que nos últimos anos, por lo menos vexo artigos incluso de historiadores españois que empezan un pouco a desmontar este mito, porque... Sí, efectivamente. E, bueno, e retrocedendo un momentiño do que falábamos antes, tanto das crónicas árabes, tamén, bueno, o que dicías ti, que hai crónicas e mapas da época que fan do Reino de Galicia un espazo central e de importancia, non? Pero, sen embargo, eu non quero dicir toda porque non coñezo, pero parte da historiografía europea, mesmo en países aquí ao lado como Portugal, en ocasións aceptan o relato español como real, non? Entón, por que se dá eso? Totalmente, claro. Bueno, vamos a ver, que a historiografía europea acepte iso non é sorprendente. Non son os europeos os que van facer a historia de España. Eles, no momento de construir sínteses e facer historias xerais, botan man da historiografía española. A historiografía española conta isto e, en fin, é o que hai. De todas maneiras, conste que últimamente teñen aparecido xa un par de mapas históricos, eu creo que un inglés e outro alemán, que sitúan o Reino de Galicia, non Reino de León e Reino de Asturias, sitúan no libro que tes ti reprodúcese efectivamente creo que o alemán reprodúcese. En canto ao caso portugués, bueno, eso daría para moito, habería moitísimo debate. En parte pódese aplicar o mesmo que a historiografía europea en xeral. Os portugueses non son os que investigan nin a historia de Galicia nin a historia de España. Pero tamén hai que ter en conta que a historia, por moi obxectiva que sexa, vaise construindo en función
das preguntas que nos imos facendo en cada momento, o cual non quere decir que se falsee, en ocasións falséase ou contase a historia botando man das fontes que se teñen e non de outras. Pero é verdade que as inquietudes que hai en cada momento son as que fan que nos formulemos determinadas preguntas á historia ou que enfoquemos a historia co prisma que temos na cabeza. É inevitable. E entón hai que ter en conta unha cosa que non debemos perder de vista, e é que o Estado portugués, o reino de Portugal, primeramente, no século XII, nace como un movimento, vou non dicir con toda crueza, e depois se queres o matizamos, pero penso que é mellor decirlo de unha maneira así, breve e contundente. Nace o Reino de Portugal cunha carga manifestamente antigalega. Antigalega. Por que? Pois porque neses momentos o poder en Galicia o ten unha oligarquía aristocrática, con condalos, condes de Traba, por exemplo, e sobre todo eclesiástica, Xelmírez, cos que vai a chocar uns señores territoriais, unha pequena nobreza portuguesa, os que se chamaron o nome de infanzóns, que sean como cabaleiros, unha nobreza de segundo orden, que non aceptan este dominio oligárquico que se exerce desde Compostela ou desde Galicia compostelana nese momento. Entón, reafirman un reino propio. Este reino propio, pois, vai tomar o seu nome desa zona, non de Galicia, lóxicamente, o vai tomar, pois, de Portugal, especialmente do condado portucalense. E entón tense que presentar ante a historia como un reino propio e que non é claramente un reino galego. O reino galego é outro, unha oligarquía que elexiu a vía leonesa, por exemplo, leonesa e castelán, posteriormente. Estas orixes non se poden esquecer tampouco, Efectivamente, os portugueses de hoxe non son os do século XII, como tampouco os galegos somos os do século XII, pero os galegos que son os hoxe e os galegos e os portugueses que son hoxe tamén teñen ese chanzo ali. Aquelo forma parte do ADN histórico tamén, na medida que sexa. Dicir, se Portugal é Portugal hoxe, é porque tamén foi aquelo no século XII. Entón, iso é unha carga. E logo pensemos outra cousa. Despois foi a absorción de Portugal na monarquía dos Habsburgo, de Felipe II, e a independencia de Portugal no século XVII, en 1640, a independencia contra as Españas dos Habsburgo. E aí loitaron contra os galegos tamén. Hubo unha guerra na fronteira. O galego era o enemigo, claro. Está famosa esa obra da pesca no río Miño, que recolle teatralmente no propio século XVII un conflito entre portugueses e galegos. Aí hai momentos de choque. Entón, Portugal, durante moito tempo, é máis Portugal en canto que deixa de ser galego. Claro. Un tema moi Entón, interesante. collen o paradigma histórico tamén, a eles interesa moito máis a súa expansión cara ao sur, que como construíron Portugal. Claro. É o que lles interesa a eles. Claro, efectivamente. E falando tamén, bueno, sobre o que é a importancia do Reino de Galicia, eu non sei se, porque en moitas ocasións fálase de que Galicia era un territorio sin importancia, que ese reino se existiu non era importante, non? E eu non sei se esa importancia real que tiña, se se pode ver reflexado pois con feitos como pode ser o Camiño de Santiago, a Catedral de Santiago ou a literatura medieval da época. Non sei se eso poden ser exemplos de que realmente era un territorio importante e con presenza, non? Sí, a min, a verdade, o da importancia preocúpame moi pouco. Creo que todas as nacións do mundo son importantes por existiren. Entón, a min, eso, de se o Reino de Galicia foi poderoso, se hubo un imperio galego e todo eso, a verdade que non me crea ningún tipo de emoción, nin o máis mínimo. Simplemente un feito histórico. Galicia existe e o Reino medieval existiu. Ahora ben, podemos falar, efectivamente, da nosa contribución ao que podemos chamar a cultura mundial, a cultura humana universal.
citaches ti, creo que son claves importantísimas, non? Pois o románico, a Catedral de Santiago, que foi no seu momento o edificio máis grande da cristiandade occidental. Por algo sería. E estaba aquí en Santiago, non estaba noutro lugar, ningún. Estaba en Santiago. Ou a importancia que tivo a ruta xacobea na propia construción de Europa, nos intercambios, no cosmopolitismo, a Galicia chegaba xente de toda Europa e demais alá de Europa. Coñecemos peregrinos que viñan de fora de Europa. Ben, eso creo que é moi importante. A literatura, a lírica que creou Galicia, o Reino de Galicia, efectivamente, pero incluso podíamos ir máis atrás. Temos unha serie de restos non tanto monumentais como arqueolóxicos, prerrománicos, preciosos, ciscados pola paisaxe galega que dan pé a viaxes polo interior de Galicia que descubrirían cousas magníficas, pequenas igrexas que teñen unha ventaniña pois de arco de ferradura, pequenos elementos ornamentais incorporados a edificios posteriores. Bueno, eu creo que todo isto é importante. Pero para min o máis importante é a mera existencia. Hai países europeos que aportaron moi pouco a iso que chamamos a gran cultura universal. Non por eso son menos importantes. Claro, efectivamente, sí. E eu supoño que tamén, claro, hai unha carga ideolóxica detrás ese tipo de mensaxes dicindo sí, que... claro. Parece que temos a necesidade de demostrar que fomos importantes en canto poderosos. Home, claro. vamos ver, poderosos. Na Edade Media, en momentos determinados, o reino foi poderoso. Xa falando en coordenadas de tipo militar ou diplomático, pois en tempos de Afonso VI, en tempos de Afonso VII, anteriormente, do propio Afonso V, de Bermudo III, sí, houve momentos. O reino suevo xogou un rol moi importante na propia dialéctica política do século VI, con as relacións con bizantinos, por exemplo. O reino galego suevo tiña liña directa con Constantinopla, por medio de Martiño e Dumio, por menos, e a tiña tamén con reinos merovinxios franceses, tamén as tivo, e xogou un rol importante na conflictividade cos visigodos. É lógico, todo espazo político desenvolve unha dialéctica política, que é importante. Claro, efectivamente. E bueno, eu teño algunha pregunta máis, pero vou meter algunhas preguntas que nos están facendo. Non sei se poderei meter todas, porque hai bastantes, pero vou ir metendo algunha. Quitas difíciles, oiches, quitas difíciles e deixas faciliñas. A min difíciles parecenme todas, pero bueno... Aquí preguntan sobre a cuestión da continuidade, que significa que haxa continuidade dos reinos, como se pode valorar se existe continuidade do reino suevo ata o reino de Galicia do século XIX ou do visigodo ata o reino de Castela. Eu que decía antes, a nación vaise construindo ao longo da historia. Eu creo que todos os chanzos e todas as pedras deste edificio foron necesarias. Que relevancia teñen hoxe? Bueno, necesitaría o seu estudo, non? Que relevancia teñen? Seríamos nos hoxe iguais, por exemplo, se non tivese existido Rosalía? Seríamos iguais. A nación galega sería o mesmo sin Rosalía, sin Curro, sin Pondal, sin Castelao. Sería o mesmo. Claramente diríamos que non. E sin a Catedral de Santiago, e nos imos ao século XII, e sin a lírica medieval, se quitamos a lírica medieval, teríamos o mesmo acervo cultural. E se non existise a Catedral de Santiago e o Camiño, sería o mesmo, ou de alguna forma, o que foi a Galicia do século XII influe actualmente. E entón digo eu, e se quitásemos 200 anos da nosa historia, que foi o reino suevo, Galicia sería hoxe o mesmo? Bueno, esa pregunta pódese dirixir a calquera país do mundo. Se che quitan un trozo da historia, serías o mesmo? Eu creo que non, porque non somos o resultado de todas as circunstancias históricas que se van acumulando. Por outra parte,
Por outra parte, desde o punto de vista institucional, a Galicia que atopamos no parroquial Esuebum ten moito que ver coa división eclesiástica actual, prácticamente a mesma. Prácticamente a mesma división. A existencia de comarcas, territorios que daquela aparecen, se denominaron parroquias, non se chamaban exactamente parroquias, tampouco no parroquial Esuebum, pero eses territorios, bueno, pois continuaron despois, aumentou a poboación e se subdividiron nas parroquias actuais, pero todo un proceso. Non hubo un borrón e conta nova. En realidade, na historia, aínda que a veces parece que se baleiran os territorios, borróns e contas novas non hai nunca. Todo deixa a súa pegada. Efectivamente. E logo, relacionado cos suevos, temos aquí dúas preguntas que eu creo que se poden contestar rápido, e é que si se sabe algo de como foron as relacións entre suevos e galaicos ao longo deses séculos, e por outra parte, se é certo que un león vermello era o escudo de armas dos reis suevos. Non, o escudo de armas dos reis suevos non o coñecemos. Aí fíxose, bueno, pues un traballo perfectamente lícito de a partir do que pensamos que podían ser emblemas que utilizaban os xermánicos, non sei se os suevos do século I antes de Cristo, porque xa os coñecemos, os da Guerra das Galias, Ariovisto, era un suevo. Si tal, pero con certeza deberían ter algún emblema. Eso é moi, iba a dicir, moi medieval, moi de sempre. Os romanos tamén desfilaban e iban ás guerras cos seus emblemas. Algo había, o que tiñan, con certeza, non o sabemos. Preguntabas tamén antes desto, do emblema, preguntabas dos suevos, as relacións cos galaicos. Bueno, hai que matizalo moito eso, moito non sabemos. Por qué? Pois porque o que nos conta Idacio no século V nos fala continuamente de enfrentamentos dos suevos cos galaicos, cos galegos. Pero sí, Idacio moi parcial, lógicamente. Por qué? Porque Idacio era un galaico romano de clase alta. De clase alta. Entón, cando ele está falando dos galegos, creo que está falando dos galaicos romanos, pero non dos galaicos romanos como poboación, sino dos galaicos romanos dun sector social determinado, os posesores, xente poderosa. Entón, isto non o podemos extrapolar a un choque dos suevos con toda a poboación galaica, porque parece que non o hubo. E se nos fixamos no modelo de asentamento de hábitat dos suevos, que é moi repartido por toda Galicia, moi repartido, non debía haber isto. Houbo choques máis ben puntuais, pero sobre todo con representantes da administración tradicional galaico-romana. E, desde logo, eu creo que xa a propia conversión de Requiario o catolicismo no ano 448-49, a propia conversión ao catolicismo, que era a religión mayoritaria dos galaicos, e é capaz de renunciar a súa, que era o arianismo, indica un proceso de fusión. Se seguise habendo a mediados do século V un choque da masa da poboación galaica con esa minoría sueva, pois os suevos afortalaríanse en determinados lugares e cerraríanse nas súas propias estruturas ideolóxico-administrativas, que era a Igrexa ariana. Entón, ben, Orosio nos di que os suevos, colle unha frase bíblica, Orosio no século V, contemporáneo de Idacio, nos di que os suevos cambiaron rapidamente as espadas polos arados e que os galaicos atopábanse millor con eles que coa propia administración romana. Porque baixaron os impostos. Eso parece que gustou sempre. Sí, eso é algo continuo no tempo, non? Logo, hai unha pregunta sobre... hai unha pregunta que tiña eu e que, bueno, fixeron aquí, entón xa, eso, unhas fusionar, e é que habitualmente adoita falarse dos reis enterrados en Oviedo ou en León como reis do Reino de León ou de Asturias. Entón preguntan aquí se ti consideras a Fernando I un rei galego ou pola contra non. E bueno, eso, en principio eso, sí. Eran reis en León, eran rei leoneses os que fosen leoneses, tiñan o trono en León, non hai ningún problema. Non vexo ningún problema. Os califas dice que eran califas de Córdoba,
porque vivían en Córdoba, pero o reino que gobernaban non se chamaba Córdoba, era Al-Ándalus, ou Hispania. Ese era o territorio que eles gobernaban, non gobernaban só sobre Córdoba, nin Sevilla se decía que era un territorio de Córdoba, nin Zaragoza que era un territorio de Córdoba. Claro. Esa diferencia tamén a temos que establecer aquí. Os documentos falan de reis en Oviedo ou de reis en Asturias tamén, sobre todo de reis en Oviedo. Incluso chegan a utilizar a palabra residentes. Fulano e tal residente en León. Falan de León como a sede rexia. Con toda claridade, explícitamente. León é a sede rexia, pero o territorio é Galicia. Polo tanto, os reis que están ali, que están enterrados en León, como os que están enterrados en Santiago de Compostela, pois eran reis dun espazo xeopolítico chamado Galicia. Vivisen onde vivisen, tivesen o trono onde o tivesen. Tiñano en León, lóxicamente. Primeiro tiveron en Oviedo, logo en León, con toda a lógica, porque estamos no mundo feudal, e Santiago non era deles, porque Santiago era dos bispos arcebispos de Santiago. Entón, a veces, te digo, e por que non montaron unha capital en Santiago? Bueno, pois porque buscaron un espazo jurisdiccional propio. En Oviedo non había catedral, fixo esa catedral como unha catedral, digamos, palatina, despois de que estivesen ali o trono, e en León tamén tardou moito en haber catedral. A catedral estaba en Astorga. En Oviedo, en León non había, por eso os reis foron reis de León, dominaron efectivamente, jurisdiccionalmente, León, porque non tiña dono León, pero eran os reis de Galicia. Fernando I, sí, a historiografía tradicional española di que era rei de Castela. Non, Fernando I era rei consorte de Castela, perdón, conde consorte de Castela. Ni siquiera era conde de Castela, era conde consorte de Castela, Fernando I. E tamén a documentación é moi clara. Convertiuse en rei cando, casado con Sancha, da dinastía galega, casado con Sancha, foi coroado en León. Era tamén rei consorte. A verdadeira titular da coroa era Sancha. E el casou con Sancha, chegou a León e foi coroado. Non era rei de Castela. Era rei en León, polo tanto, rei do espazo que naquela época se definía como Galicien, reino galego. Vale, e, bueno, esta outra pregunta que hai que nos enviaron estes días, que é que cando se dá a integración do Reino de Galicia na Coroa de Castela, bueno, do Reino de León na Coroa de Castela, porque, din, eu ás veces leo que nos reis católicos, outras veces leo que son séculos antes, entón, cando se dá esa integración? A integración definitiva non de Galicia en Castela, senón a unión das dúas coroas, en pé de igualdade. E máis, durante algún tempo, incluso celebraban cortes separadas, unhas en León e outras en Burgos. E tamén tiñan códigos legais distintos. Un o tiña en Castela, en Galicia, León, seguiu funcionando o tradicional, que viña de época visigoda, incluso. Entón, esa unión das dúas coronas faixe no ano 1230. No ano 1230 vai ser coroado rei de Galicia León, o que xa levaba uns anos sendo rei de Castela, que é Fernando III, o famoso Fernando III o Santo. Fernando III o Santo era fillo da reiña de Castela, Berenguela, e do rei de Galicia León, Afonso VIII. Afonso VIII de Galicia León. Era fillo de ambos. En Castela subiu antes o trono, a súa nai cedeulle o reino en Castela, pero en Galicia tivo que esperar que morrese o seu pai. Cando morre o seu pai, hai aí unha pequena tensión, pero finalmente vai ser, co apoio, sobre todo, da gran nobreza e do clero, vai ser nomeado rei. Entón, 1230. A partir do século XIII, o reino de Galicia-León e o reino de Castela, o Castela-Toledo, van xuntos. Un momento importante é o século XIV. No século XIV, en fin, aí hai un debate de tipo
de tipo político, guerra civil e tal, e é cando ascende o trono da dinastía dos Trastámara, e podemos dicir que o ascenso da dinastía dos Trastámara, casteláns, claramente, da dinastía dos Trastámara, vai a supoñer unha secundarización enorme de Galicia, que, en fin, no ambiente da crise económica, demográfica e política que se vive nese momento, Galicia xa non levanta a cabeza. Entón, a integración de Galicia en Castela xa como algo subsidiario, como algo dependente de Castela, produce a finais do século XIV. A partir de finais do século XIV e durante o século XV, Galicia vai perdendo peso político, claramente, perde peso político e vai a ir dependendo máis de Castela. A dependencia plena de Castela, pero sin deixar de ser reinos, sigue sendo un reino, pero un reino moi invertebrado, porque non ten organismos propios, vai ser cos reis católicos. Os reis católicos que acaban coa propia alta nobreza galega, prácticamente aquela que fose rebelde, dominan o resto, e Galicia pasa a ser unha dependencia, aínda que sigue sendo o reino de Galicia. E, curiosamente, que se crea un organismo específico para Galicia, que é a Xunta do Reino, que antes do século XV e XIV non a tiña. E se crea a Xunta do Reino de Galicia, curiosamente, no momento en que Galicia pasa a estar máis dominada por todo un personal burocrático procedente de Castela. Vale, eu creo que contestada. Bueno, temos algunha máis, vamos ir entrando xa na parte, xa no tramo final. Aquí preguntan por que na bandeira de España non se ten en consideración o emblema do Reino de Galicia e si se ten en conta, bueno, de León de Castela, o Reino de Granada, Navarra, Cataluña, se hai algún tipo de explicación, si ten que ver por que se fusiona o monarca de León con Galicia ou por que... Como son símbolos heráldicos da monarquía, creo que non hai ningún inconveniente en aceptar que o símbolo que representa o Reino de Galicia é o león. Porque é o símbolo da capital do reino, é o reino galaico leonés, os reis vivían en León, e incluso algúns escudos heráldicos de cidades galegas teñen o león. O león vese como algo propio representativo. Entón, a mí pareceme que podemos considerar que ese reino galaico leonés está representado por o león. Vale. Que máis hai aquí? Bueno, hai unha pregunta que eu non entendo de todo, pero ti seguro que sí, que di aquí, o interese nas figuras poderosas da Galicia medieval ten que ver coa búsqueda de referentes non populares para os políticos da Galicia autonómica. Por exemplo, Fraga ou Feijóo como uns novos Selmírez gobernando desde unha renovada Compostela. Xa, o que pasa, vamos a ver, é verdade que as vidas dos individuos corresponden a biografía e a historia corresponde ás sociedades. A historia fan as sociedades. Pero tamén é certo que non todos os sectores sociais, nin todas as persoas tiveron o mesmo rol histórico. O seu rol non foi igualmente forte. É verdade que, en certa medida, a historia da Galicia medieval a fai o campesiño que está traballando unha viña, poñamos por o caso, pero moita máis importancia histórica a ten, pois, que se lleu, que Xelmírez conseguise o rango de arcebispado para Santiago. Ten moita máis trascendencia histórica, porque non hai que confundir a historia coa socioloxía. Nós non podemos reproducir, a historia non pode reproducir a evolución da sociedade paso a paso como foi a vida mesma, porque entón teríamos que facela en tempo real. Sería imposible. En tempo real e con estudo de todas as biografías. Non, a historia tense que fixar naqueles acontecimentos que son trascendentes. Claro, que acontecimento é trascendente? Iso tamén depende da perspectiva en que nós nos poñamos hoxe. Por exemplo, que Sancha casase con Fernando I, pois durante moito tempo deixe pouca importancia, porque
Gran parte do peso o vai levar Fernando I, era lógico, a sociedade era aquela. Hoxe en día, cando nos preguntamos moito máis polo papel das mulleres, entón, dicimos, e o papel de Sancha? E descubrimos que foi moi importante tamén. Claro, esas son as preguntas que nos imos facendo. Pero sempre nos fixamos no representativo. Se algún personaxe actual se quere equiparar a Xelmírez, ala él. Xelmírez non é un personaxe individualmente recomendable. Xa dixo que foi Castelao, non? Que foi o primeiro gran cacique de Galicia. Desde logo, o seu a súa biografía política é tremenda, a de Xelmírez, pero marcou a historia daquele momento, non hai dúbida. Temos que ir a él. Con isto non queremos valoralo moralmente, simplemente analizamos o seu papel histórico. Foi importante. Claro. Outra pregunta é que se chegou realmente a haber unha negociación entre o Reino de Galicia na persoa do rei García coa Normandía de Guillermo Conquistador a fin de establecer unha alianza vía matrimonial, incluindo un certo cabalo negro nos tratos. Eso tampouco está moi claro, pero vamos, sí, parece que non. Vamos a ver. Hubo tratos desde Galicia desde o Reino Galego, hubo tratos con Guillermo Conquistador de Normandía. Pero o personaxe que se barallaba aí para a boda cunha princesa, cunha filla de Guillermo, cunha filla de Guillermo, non era García, senón que era o propio Afonso, o seu irmán Afonso, que será Afonso VI. Un matrimonio que se frustrou finalmente. Foi por aí. E desde logo pode que houbera aquí, non sei, efectivamente, algún movimento de algún nobre e de algún bispo de aproximarse a Inglaterra normanda. Pero García parece que non era o protagonista por parte galega. Vale. Nada, xa vou ler a última pregunta da xente. Aquí, bueno, un alumno teu pregunta, di, sábese da propaganda política de Enrique de Trastámara como arma de combate e de legitimación, mais existe tamén unha propaganda no Reino de Galicia en favor de Xoán de Gante ou doutro pretendente? Si existe, vamos a ver, esa é unha historia tamén que foi moi esquecida, moi relevante, desde o punto de vista estritamente histórico, a chegada de Xoán de Gante, o seu establecimento en Santiago, inclusive a trascendencia religiosa que tivo naquele momento de cisma, porque vai a sustituir o bispo favorable a Aviñón por un bispo favorable a Roma, que era o que Inglaterra apoiaba, pero non hubo posteriormente unha campaña. Claro, a campaña foi as dos Trastámara, tanto Enrique anteriormente como Enrique II como Xoán I posteriormente, que co que ten que ver realmente a campaña de Xoán de Gante. Nese momento xa Enrique Trastámara, o primeiro Trastámara, xa morreu, o contemporáneo de Xoán de Gante, o fillo de Enrique Trastámara, é Xoán I. Hai nun momento un debate que creo que ten lugar na cidade de Ourense, en que Xoán de Castela, o Trastámara, envía un embaixador e se encontran en Ourense con representantes de Xoán de Gante, en que cada un vai a esgrimir o dereito que tiña a ser rei. Entón, fan a campaña niso. A aventura de Xoán de Gante acabou fracasando e xa se sabe que a historia, durante moito tempo, escribiron os vencedores. Bueno, nada, comentarlle a xente eso que non vai dar tempo a ler máis preguntas porque siguen enviando moitas, así que quedoume aquí atrás unha de Iria que vou ler, pero non vou poder ler máis porque se non estaríamos aquí toda a noite, levamos algo máis dunha hora. E a pregunta é que como influe a visión negativa e os prexuicios sobre a Idade Media en xeral no coñecemento da historia desas épocas. No coñecemento xeral, si. En algún momento xa teño escrito
e teño dito moitas veces, que sobre a historia medieval de Galicia, ademais de pesar a propia marxinación, esquecemento, como se quera chamar, da propia historia de Galicia, hai outro elemento que pesa moito, que son os prexuizos que se verqueron desde o Renacemento e moito máis aínda desde o Barroco e especialmente desde o século XIX, desde a construción do Estado liberal, contra a Idade Media en xeral. É o antagonista da Revolución Liberal é o mundo que se chama o mundo feudal. Entón, verqueronse toda a serie de prexuizos, unha época sin lei, o dereito de pernada tamén, inventanse un montón de cousas, os señores de forca e coitelo, non sei que. Bueno, todo eso son unha serie de prexuizos que o que fan é poñer na banda do positivo a Revolución Liberal burguesa. A Idade Media non foi así. Foron 1000 anos de historia, simplemente nos que hubo de todo, como antes e como despois. Vale. E nada, xa para ir concluindo, claro, a xente insiste aquí en que quere preguntar máis, pero que senón remítense á bibliografía, hai que decir eso. Sí. Remitimos a bibliografía. A bibliografía, efectivamente. Xa para ir concluindo, e antes entrar no cuestionario final, xa así a modo de conclusión, que análise fas ti despois de tantos anos estudando, investigando e divulgando a historia de Galicia, se pensas que hai máis contido ou menos na actualidade, e se a sociedade ten maior coñecemento que cando ti empezaches hai anos? A sociedade, 100% máis. Claro, moitísimo máis. Cando empecé, te dicías antes, non estudei o reino suevo e tal. Non, claro, por suposto, non estudei nin o reino suevo, nin moitísimas máis cousas da historia de Galicia. E iso que tiven algúns profesores xa no bacharelato que soían ser de literatura, lembro a un Albino, a profesor Albino, Albino Núñez, en Ourense, tamén lembro a un Lores de Pontevedra, por certo, un home militante de esquerdas, que non era o alcalde, por suposto, profesor de literatura, moi apaixonados e que sacaban a luz moitísimas cosas. E, home, e neso eu tive sorte pois, de ter certas noticias pois acerca de Rosalía, acerca da literatura medieval e toda serie de cousas, pero do que é da historia de Galicia non tiñamos nada. Por tanto, creo que hoxe sí, hoxe hai un volume e a propia universidade fixo grandísimos avances en todas as épocas da historia de Galicia. Sí, sí, sin dúbida, moito máis. Neso hai que ser optimistas. Non estamos no punto que deberíamos estar, que quixéramos, sobre todo se nos comparamos, por exemplo, con Cataluña, pero avanzouse moito. Pero estás avanzando, sí, eu creo que sí. Bueno, pois nada, vamos a entrar xa no cuestionario final, e a primeira pregunta, que, bueno, son preguntas que lle facemos a todas as persoas convidadas, é que recomendes un libro, o que ti queiras. Un libro? Mira, eu son moi apaixonado de Cunqueiro, entón non recomendo. Se é un libro, se preguntas por un libro así a secas, pois diríache a min a triloxía de Cunqueiro, das crónicas, do Merlín e do Sinbad, pareceme do máximo que se fixo desde logo na literatura galega e na literatura en xeral. E inclusive Orestes, que escribiu en castelán, a peciña de teatro que escribiu Cunqueiro de Hamlet, a mí parecen maravillosas. Pero a triloxía desas 3 noveliñas en galego recomendo encarecidamente. Unha película. Unha película. Home, pois mira, aproveitando o tempo dramático que estamos vivindo nestes momentos da agresión terrible, colonialista, sionista, eu vou recomendar unha película, é un corto que vi unha vez que me impresionou moito cando eu estudaba en Santiago e fora en Cineclub, e, por tanto, supoño que será, digo eu, non sei, ou en internet atopase todo, pero será de acceso probablemente difícil. É un corto palestino que se titulaba, traducido, A Chave. Eu vin, desde logo, a traducción estaba en español, La Llave, A Chave, que trata a limpeza étnica, expulsión de palestinos desde o principio, desde o ano 48, como foron expulsados, como se obligou
a deixar o territorio. E fai un pequeno repaso con como era Palestina, porque a veces pénsase, non, é que os israelís convertiron o deserto nun verxel. Os palestinos tamén traballaban a terra, tamén tiñan agricultura e aquilo funcionaba. E entón, moi emotivo, o feito que lle dá título á película e é que, cando tuveron que abandonar as súas casas e deixar aos colonos que as ocuparon, que as roubaron, os israelís levaron a chave con eles e nos campos de refugiados en que vivían a tiñan colgada porque esperaban, confiaban que próximamente retornarían coa súa chave a volver a entrar na súa casa. Moi boa recomendación, sen dúbida. Un lugar para visitar. Un lugar, a ver, sí que me pos nun apreto. A mí, para visitar, parece vos todos. En todos os lugares do mundo se encontran cosas estupendas, salvo algúns que, desde o meu punto de vista, están boicoteados absolutamente. Son tabú. Entón, lugar para visitar, eu diría o seguinte, que se facemos un percorrido por todas esas peciñas de arte prerrománica galega que están ciscadas por toda a xeografía de Galicia, toda, pero fundamentalmente con unha gran abundancia na zona do río Miño-Sil, pero non só. Se fixéramos un catálogo de todas esas peciñas pequenas prerrománicas, haríamos unha viaxe por Galicia magnífica. Descubriremos cousas realmente preciosas. Un creador ou creadora de contido en galego, isto pode ser dende escritor, escritora, artista, o que sexa, que se ocurra. Hai moito. Realmente posme nun apreto ahora para escoller algún creador, creadora. Pois a verdade é que non se me ocurre nada, hai moitísimos. Actuais, quero dicir, porque parece que se deixarían moitísimos de lado. Entón, os creadores da nosa literatura clásica, mira, pois efectivamente, vou non recomendar, porque eu estou convencido de unha cousa. Mira, eu cheguei ao nacionalismo, entre outras cousas, entrando na literatura clásica galega. Leíame todo o que se publicaba en galego. Antes podíase facer, hoxe xa é moi difícil, pero nos anos 70 sí que se podía facer. Leía todo o que se publicaba en galego. Pero, desde logo, para min, Rosalía e Curros, fundamentalmente, e tamén Pondal, pero sobre todo Rosalía e Curros, para min son auténticos creadores da nación contemporánea. Eu cheguei á nación por eles. Vale. E por último, estou seguro de que moita xente actualmente, non nos leu. E hai que lelos, ainda que sexa difícil. Seguro. Non? Eu, por exemplo, do que é historia de Galicia do século XIX, teño moitísimo, prácticamente todo pendente. Pero a propia literatura galega, hai cousas de moi distinto valor, pero desde logo os clásicos hai que lelos. Pois sí. E por último, que é para ti o orgullo galego? Que significa para ti ter orgullo galego? Se che digo realmente o que penso, vai acabar moi mala a entrevista. Eu non sinto ningún orgullo de nada. Personalmente non sinto orgullo de galego nin de nada. Estou satisfeito de ser galego porque son galego, pero xovenismo non sinto ningún. Entón, eu creo que todo o mundo ten que estar satisfeito, máis que orgulloso, satisfeito da súa nación. Entre outras cousas, porque non lle queda outra. Quen quera fuxir da nación o vai ter moi difícil e non o vai conseguir seguramente. Por lo tanto, somos nós, nada máis. Somos nós, e ese é o noso orgullo. Daría para un debate se temos que estar satisfeitos coa Galicia actual, a verdad, pero bueno. Un debate corto. Sí, corto. Nada máis. Agradecerte que estiveras connosco hoxe aquí. Houbo máis 140 persoas conectadas escoitando esta conversa tan interesante. Aquí insisten en que hai que facer unha segunda parte, entón, para dentro duns meses volveremos a falar. Vale, moi ben. E teño aquí algún dos libros, recomendar os seus libros,
Este que é o último, que, se non me equivoco, que sacaches, non? Do Reino de Sí, o Galicia. que saquei con Andrade, sí. Sí. E xa aproveitando, xa que temos aquí os libros, preguntaban antes si se vai reeditar o libro dos Reis de Galicia, que se editara coa nosa terra. De momento reeditouse o do Reino. Sí, ese... O do Reino reeditouse ahora mismo, tamén coincindo prácticamente co outro, reeditouse. Sí. E con, bueno, prácticamente o mesmo, unha pequena corrección. O outro, o dos Reis, creo que sí, creo que hai por aí un proxecto, a ver se damos feito todo, porque hai máis proxectos interesantes. Non quero adiantalos, pero hai máis proxectos interesantes. Creo que próximamente saberemos deles. Vale, pois nada, eso recomendar a xente que compre estes libros, porque a verdade son moi completos a respecto de todas estas cuestións que tratamos hoxe. Comentar tamén a xente que non marche porque vamos a seguir 10 minutos máis, e a ti, Anselmo, agradecerte que esteas aquí, que dedicaros ao seu teu tempo, e nada, moitísimas grazas. Encantado, moitísimas grazas. Veña, chao. Chao, hasta loguiño. Chao. Vamos a ver... Bueno, que tal? Que vos pareceu? Non marchedes en masa, que vos coñezo, e marchades en tropel, e hoxe temos que mandarlle 115 persoas a outra canle de Twitch en galego, Así que non marchedes, vamos a falar 5 minutiños e facemos raíz a outra canle. Bueno, eu creo que moi ben. Si, 107, bueno, a xente vai marchando. Nada, moi rápido, vou comentar un par de cousas. Eu creo que estivo moi ben, a min encantoume. Vai quedar subida na nosa canal de YouTube para que non a puidera ver, e aquí en Twitch vai a quedar subida 15 días. Lembrade, importante, que ata este domingo vamos a sortear este libro, que antes non estaba tanta xente conectada, O Reino Medieval de Galicia, de Anselmo López Carreira, que é unha reedición do seu histórico libro, e vais a sortear para toda a xente que estea suscrito na nosa canle de YouTube, perdón, na nosa página web. É un libro moi interesante, vais a sortear, como digo, entre a xente que estea suscrita. Entón, entrade na nosa página web, aí deixa Anxo a suscripción, orgullogalego.gal/suscripción, suscribíndovos, apoiades que sigamos creando contido como este, apoiades tamén, bueno, que poidamos seguir escribindo artigos na página web, creando contido a diario nas redes sociais, e, ademais, vades a recibir recompensas según a vosa aportación, e, como digo, entradedes no sorteo deste libro do Reino Medieval de Galicia. Se alguén o quixera comprar, que nos envíe por privado unha mensaxe e xa lle dicimos como compralo. Pero eu animo-vos, é verdade, porque este contido queremos seguir creando, pero é necesario que teña o vosso apoio. Entón, animarvos aí a participar e a seguirnos nas nosas redes sociais, na nosa canle de Telegram, na nosa canle de YouTube, en Twitter, Facebook, Instagram, etc. E visitar a nosa página web, que mañá vai sair un novo artigo. En orgullogalego.gal vamos a sacar un novo artigo. Todas as semanas sacamos varios artigos. Aí está a canle de Telegram, a canle de YouTube. Entón, nada, animarvos iso a suscribirse. Que máis? Bueno, temos que agradecer a Gabi a súa raíz. Moitísimas gracias, Gabi. Hoxe queríamos facer a ti a raíz, pero remataches ti antes, entón, nada, moitísimas gracias. Seguida a canle de Gabi, a ver se podedes, se está el por aí, se pode deixar, se non que deixe Anxo. E agradecer, a ver se non me deixo a ninguén atrás, as subscripcións e os primes de hoxe. Vamos a ver, un momentiño. De Iguana Gonza, moitísimas grazas. Que máis? A ver, porque eu sei que había varias. Gabi, tamén agradecerte esa suscripción que regalaches. Jano Tui, moitísimas grazas tamén. Magic Storm, moitísimas grazas. Logo hai outra aquí que é imposible de ler, NPC/T7JW, etc. Moitísimas grazas. E Iago 16, eu Ceibe, moitísimas grazas por esos primes. Moitísimas grazas. O vosso apoio, de verdade, é fundamental. E tamén, como digo, se vos queredes suscribir, non o fagades por aquí, porque vos vai a quitar a comisión Twitch. Entón, ide a nosa página web, vale? Para rematar,
domingo, 9:30, vamos a ter connosco a Touriñán. Nesta conversa vai estar Anxo e eu recomendo vos que veñades porque vamos a pasar un bo momento, xa vai ser outro tema diferente, pero eu creo que vai ser unha conversa moi interesante. Así que domingo 9:30 con Touriñán, vinde por aquí e sí, como di Anxo, aquí deixades só os primes. Deixados primes e as suscripcións na nosa página web. Que máis? Temos, é verdad, temos un artigo sobre unha guía sobre o reino medieval de Galicia na nosa página web. Vou no pasar eu polo chat agora, botadelle un vistazo, aí está, unha guía do reino medieval de Galicia. Posiblemente ampliemos isto, así que, se vos animades, botadelle aí un vistazo, rematar este directo. E non moito máis, eso, darvos as grazas porque dende onte nos empezaron a seguir máis de 100 persoas, que é unha animalada, nunca tivemos tantos seguimentos en 48 horas, eu creo que foi gracias en parte a Anselmo, máis de 100 persoas, concretamente, agora mismo entre o luns, martes e hoxe levamos 132 novos seguidores, e moitísimas grazas porque tamén é outra forma de darnos apoio e de poder seguir creando contido aquí, non? Nada, mentres vos remato de dar a chapa, vamos a ver quen está de raíz hoxe, quen está conectado para facerlle unha raíz. E nada, como digo, isto vai quedar seguido en YouTube. Entrade na nosa página de YouTube, suscribídevos, entrade na página web, suscribídevos e lede os artigos. Si tedes Prime en i.gal/Prime podedes dalo. Lembrade que tedes que renovar todos os meses. E non moito máis. Di aí Anxo, a Lobeira Today. Pois veña, vamos a Lobeira Today. Aquí está. Vamos a xunto a Lobeira Today. Nada, moitísimas grazas, é verdade. Estade atentos tamén porque vamos a sacar a nosa tenda online xa. Vai a sair xa a tenda online. Vamos a sacar estas camisetas. Vamos a sacar estas tazas e as bandeiras a Serea de Castelao. E, por último, lembrade, ata domingo tedes para suscribirse e entrar no sorteo deste libro. Dadelle aí. Entón, nada, nos vamos a xunto Fran. Moitísimas grazas polo vosso apoio e nos vemos o domingo ás 9:30. Vamos a darlle a iniciar raíz e vamos a ver que conta Fran, aquí. Sí, Lucía, sinto moito, estou dando moito a chapa, pero é o que hai, así que a suscribirse. Vamos a raíz para a Lobeira. Chao, vémonos o domingo. Vamos a ver. Eu creo que está entrando a raíz. Sí, aí está.